Miña nai non me deixa cantar, miña nai non me deixa cantar, porque di que non me pode axudar, porque di que vou morrer da fame. Miña nai. Hola, encantado. Martín, cando era pequeno, quería ser torero. Con súa irmán xogaba os toros tamén, claro. E un día fixolle e ela bateu contra o forno da cociña e levou un golpazo que un chichón criminal. Os meus fillos tiñan a afición de rescatar bichitos. E un día encontramos un niño dun águila con un paxariño dentro. Entonces collémolo e criámolo na casa. Non, as miñas non estaban aquí, aquí dixeron que estaban. Non saía da casa nunca sin unha pelota nunha man e un coche na outra. Fomos a unha tenda de música a comprar un piano para o irmán e ofreceronnos un de segunda man. Dixen, bueno, pois este porque para que o deixe dentro de pouco tempo e tiroume da falda. E me dixo, mamá, si Gorka no quiere tocar el piano, yo sí. Tampoco es de lo más Pero este moderno. eres ti. Bueno. Sí, uniceja. A verdade que estás La cambiadísima. O pai era músico de orquestas de toda a vida e un día trouxome unha brillante idea, que o batería da súa orquesta iba a cambiar a unha batería mellor, que a iba a traer para casa. E eu lle dixen, flauta travesera como mucho. Batería no, por favor, que a Manuel le va a gustar la batería, Lino. Metémolo nunha academia de música, pero un día funo a levar e dixo que non iba, que non quería volver, porque el que quería ser obrero, e os obreros que non tiñan tempo para tocar, e non me quixo ir. E despois, máis adiante, quixo ir ao conservatorio. Entonces... Pero lo que más le gustaba eran los petardos, aquello era... Toda la infancia fue de petardos, hasta la pubertad, casi, increíble, tú. Quiso ser tantas cousas, quiso ser bombero. Tú tiña grillos, dicía que quería ser biólogo, traíame grillos para casa, depois cantaba metidos na ventana nun botas de cristal, depois estaban cri, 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 aguantando toda a noite. E depois tiña, non sei, non me acordo cantos anos tiñas, E dixo que quería estudiar música. Bueno, pois vete para a música. E metémolo no ayuntamiento, no chollo do ayuntamiento. Cando era nova, era a flor do romero. Eu como son fillo, o mesmo rumbo levo. Ten un tobello do porco que vai matare, tamén verzas na horta das coles que a plantare. E a forradora fai o caldo cunha pola, da promesa enteiro si lle das ben o peteiro. Quero lle ver, que yo debo de querer. Quero lle ver, que yo debo de querer. Quero lle ver, que lle vou facer. Miña nai ciña, miña nai do corazón. Moitas nais hai neste mundo, pero como a miña non. Miña nai ciña, miña nai do corazón. Moitas nais hai neste mundo, pero como a miña non. Cando van a tocar, nunca teñen o horario como poden ter noutro oficio. Collín un hábito de encender a luz do porche, porque tiña que dormir. E cando abría os ollos e vexo a luz encendida, malo. Cando está apagada vou correndo arriba a ver se está dormindo. E bien, pero pásase angustioso, é horrible. É en tensión, é fins de semana, veranos, non hai a comida familiar, por exemplo, que queres ter. Pode haber unha, pero sempre ven con sono, que teño que marchar, ou en vez de ás 3 comemos ás 2, que ás 3 teño que estar en... Un día chamou por mí desde o alto da Portela. Foi como ver o lobo coméndose unha ovella. Deume unha boa vida e non teño queixa, ainda sendo bravo e tamén un pouco xesta. E apañadora arranxa todo o que lle poñas, sanas túas penas e lle contas os problemas. Quero lle ver, que yo debo de querer. Quero lle ver, que yo debo de querer. Quero lle ver, que lle vou facer.
sempre o apoyamos no que lle gustaba, porque non podes... Chega un momento que non tes unha opción de decirlle mellor, pois que sea ingeniero. No, porque iba a estudiar ingeniería e iba a acabar cos cacharros tamén. A ver, a mí tamén me gusta o que fan, porque de feito tamén nós o apoiamos sempre desde o principio, pero teñen moitas fechas, moitas contratacións, ahora mismo, bueno, bastante ben. Pero teño medo de cara ao futuro, non? Porque isto non vai ser sempre igual, non sempre van a ter 20 anos, van ter 30, 40, 50, vai ser a súa vida sempre así. O sea, van a ser capaces de sobrevivir facendo o que lles gusta facer. E mira, como teñen que facer de todo en todos os oficios, ao final, pois que se lle gusta, pois que aproveiten isto. Cando teñan 50 anos non van a poder facer o que están facendo agora. Pero logo empecé a ver a Sabina, a Serrat, que con 70, 80 empezaron, e dixen, bueno, pois ao mellor